En Monforte, os veciños levan 40 anos pedindo máis seguridade no paso a nivel da Florida. Está situado a escasos metros da estación de tren e é un dos máis perigosos. Xa houbo numerosos atropelos, o último este pasado domingo. Un veciño recibiu o impacto dun tren de mercadorías cando cruzaba ese paso. O home foi evacuado ao hospital. O tren circulaba a moi pouca velocidade, ao ver o peón freou, pero aínda así bateu contra o home. E o relato do último accidente neste paso a nivel de Monforte. Dos 6 que atravesan a vida, este, din os veciños, é o máis perigoso. Que a señalización poñeran con moito tempo antes. A xente como ve que non ven o tren, pois ao final pasa. Bueno, la gente ve las barreras bajadas, pasa igual, non se preocupan de esperar. É peligroso, despois leva moitos anos aí, a xente colle confianza, mira, non pasa o tren, entonces pasa. E agora, coa reforma da vía, ven máis silencioso. E síntese menos o chacachá do tren. Aquí conflúen 5 rúas, houbo xa numerosos atropelos, algúns mortais. Os veciños levan máis de 40 anos reclamando que se mellore a seguridade na zona. Finales, bueno, foi aí en junio ou julio ano pasado, xa non me acordo moi ben a fecha, un atropello mortal, o domingo que foi a noite, me parece. Pois volveu a haber aquí outro. Hacer un paso elevado o algo así, porque está habiendo muchos accidentes. O paso conta con sinalización lumínica e sonora. Hai semáforos, pero ademais os veciños piden barreiras para os peóns. Debía estar de outra forma cerrado. Cando pasa o tren debía cerrar isto todo, as barreras estas tamén, para que impida pasar aos pequenos e ás persoas maiores que non teñen o que lle digo, a vista e o oído que non se percatan da señalización acústica e visible. Souberon a baliza, como se baixa, para cando pasan os coches, esa persona tiña que pararse. Está en marcha a modernización da liña, pero non se contempla a eliminación do paso pola súa complexidade técnica.